As restricións avanzan pola comarca do Salnés para intentar frear o aumento de contaxios de COVID-19. Tras a reunión do subcomité clínico, o conselleiro de Sanidade anunciaba a decisión de estender as limitacións especiais aos concellos de Ribadumia, Meis e Meaño. Con la comarca del Salnés, en la que también ha incrementado la incidencia acumulada. De hecho, hemos pasado de 149 a 163 y de 275 a 313, de incidencia acumulada de 7 y 14 respectivamente. Lo que nos ha hecho hoy en la comisión clínica hacer un ejercicio de reflexión para ver cómo podríamos mejorar el conjunto de la comarca, y por ese motivo hemos introducido 3 concellos que tamén teñan un número de casos importante. En Ribadumia rexístranse a día de hoxe 79 casos, incluindo os 38 positivos que se manteñen activos na residencia do Musbi, 21 usuarios e 17 traballadores. En Meis hai 28 casos, mentres que en Meaño son 24. Tras a incorporación destes 3 municipios ao nivel 3 de restricións, 8 dos 9 concellos do Salnés están sometidos ás limitacións máis duras polo crecemento de casos positivos. Só a illa resiste, con únicamente 6. Sanxenxo rexistra a cifra máis elevada, con 82, mentres que no Grove hai 51 casos activos. En Vilagarcía hoxe confirmáronse 76, 74 en Cambados e 30 en Vilanova. No Salnés xa hai ahora mismo concellos que están con estes niveles de restriccións, facendo 2 agrupacións. Por unha banda, Sanxenxo e o Grove e Cambados nunha agrupación, e por outra banda están Vilanova e Vilagarcía. Pois introducimos un terceiro agrupamento, neste caso agrupamento de Ribadumia, Meis e Meaño, que van a estar pechados perimetralmente nestas restriccións, pedíndolle, repito, un esforzo adicional aos seus veciños. Ao compartir peche perimetral, os veciños de Meis, Ribadumia e Meaño poderán moverse dentro dos límites dos 3 municipios. En todos eles terá que pechar a hostalería e as reunións estarán limitadas ás persoas conviventes. As medidas publicáronse hoxe no Diario Oficial de Galicia e entrarán en vigor a partir desta medianoite.